Ribeira segue a dar pasos para a adquisición da nave de Cerqueira en Bandourrío. O Concello vende sacar a licitación a redacción do proxecto de musealización da edificación anexa á antiga fábrica, como paso previo á compra da nave principal. O proxecto ten por obxectivo a conversión do inmoble nun equipamento cultural visitable, polo que a proposta deberá equilibrar a conservación e a historia deste expoñente do patrimonio industrial. A obra de musealización para a parte anexa do edificio de Cerqueiras creo que é un paso máis cara adiante, un paso máis indispensable para facer real pois ese compromiso que temos coa veciñanza de Ribeira e concretamente do barrio de Bandourrío e poder pois poñer en marcha a compra de Cerqueira a súa disposición como nave multiusos para servicio de todos os veciños e veciñas de Ribeira e por fin pois facer que esa parte do noso patrimonio cultural e industrial pois sexa tamén un patrimonio de todos os ribeirenses. O proxecto deberá definir os espazos expositivos e zona de interpretación sensorial, mantendo o carácter industrial e con mínima interferencia en elementos como vitrinas ou pasarelas. O orzamento de licitación é de preto de 12.000 euros, financiados a través dun convenio entre a Axencia de Turismo de Galicia e o Concello para a execución do Plan de Sustentabilidade Turística. As empresas interesadas poden presentar as súas ofertas ata o 19 de xaneiro a través do sistema de licitación electrónica da Xunta de Galicia.